Bo día, un saludo para todos, especialmente para todos aqueles que nos estades escoitando dende Radio Filespín. E hoxe estamos aquí con Sechu Sende, con Maré, para falar da nova regueifa. Sechu Sende, mestre, namorado desta nova regueifa e tamén dinamizador da mesma. E preguntaríaxe directamente, se falamos de nova regueifa, é porque hai que diferenciala dunha regueifa máis tradicional. Non sei se nos podes explicar un pouquiño como foi esa evolución, como son esas diferencias. Pois a nova regueifa é a regueifa do século XXI, non? Hai unha regueifa tradicional que pertence ao sistema do repente galego, deses cantos improvisados, que ten pois diferentes fases, non? Pasou de ser pois esa regueifa que se cantaba nos casamentos, nas bodas, non? E que se bailaba co pan na cabeza, non? Esa forma de improvisar, non? Dialóxica entre dúas persoas, non? En ceremonias, en festas, non? Moi vinculada á sociedade tradicional e labrega, non? Pasou por un momento moi interesante na zona de Bergantiños, cando os regueifeiros, sobre todo homes, porque as mulleres non o facían en público, levan a regueifa nos anos 60, 70 aos escenarios nas festas, e van autobuses de xente á zona de Ponteceso, bueno, Bergantiños, non? E convértese en algo que seguramente tiña moita familiaridade co efecto orquestras que hai nos últimos anos, non? Era moi popular, non, os regueifeiros. Mais iso entrou en decadencia. Cambiou a sociedade e houve uns anos, durante os anos 80 e 90, no que entrou en perigo de extinción. A regueifa comezou a aparecer nos xornais, incluso desde os anos 2000 ata o 2015, como o último canto do cisne, non? Até que, de súpeto, grazas a un traballo colectivo de moita xente, de varios colectivos, organizacións, persoas, pois actívase un proceso novo, un paso máis, non, na transmisión do repente galego. Pinto de Herbón foi moi importante, recordámoslo aí nos concertos de Manu Chao, aí co ai la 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 lailo, non? E iso marcou tamén, non, un seguinte paso, que era a importancia da transmisión, non? O Caruncho e a Asociación Oral, que leva máis de 20 anos traballando polo repente galego, conseguen, de súpeto, que a axuda do Concello de Vigo, e temos que recordar aquí a Marta Souto, que a regueifa entre nos obradoiros como actividade extraescolar de moitos rapaces e rapazas en Vigo, non? E dai, pois, hai un paso máis, que é cando aparecen dúas regueifeiras, tres, Esther, Porrit, Sara Marchena, Alba María, que de súpeto son esa xeración de mozas de 15, 16, 17 anos que comezan a regueifar en público, non? E comezan a ser modelos, porque aparecen nas redes sociais, empezan a impartir obradoiros, doutra xeración nova. E xusto en 2015, fanse 10 anos agora, aparece un proxecto, o proxecto Reguei Festa, que sería como o brazo educativo da Asociación Oral de Regueifa, que son profes, Manolo Maseda desde Baio, o Instituto Marco do Camballón desde as Cruces, que comezan a introducir a regueifa dentro do sistema escolar. E conséguese que sexa unha materia de ensino, unha materia optativa que leva 10 anos, pois, creando unha rede de profesorado, porque estamos a formar profesorado, e, sobre todo, unha rede de regueifeiras novas, non? Regueifeiros novos, adolescentes, crianzas que desde os 3, 4, 5 ata os 18, 19, 20, 23 anos están mudando o sistema do repente galego, non? E vexo aquí un fío que tamén se inserta nas aulas, pero que tamén leva a beber da cultura galega. Quero dicir, non sei, cando estamos falando de regueifas, estamos falando tamén de parte da nosa cultura, de algo que temos que recuperar como noso, como propio, e que tamén fala da propia Galicia, da evolución cultural da nosa terra. A regueifa é a forma galega de improvisar, non? A forma galega de solucionar conflitos falando. Antropolóxicamente é unha habilidade universal da nosa especie, do ser humano, non? Na Galiza, desde que falamos galego-portugués, non? Pois, seguramente antes, noutros momentos e con outras linguas, a poboación galega improvisou sempre, non? Hoxe en día, a regueifa, o repente galego, pode ser o brindo en Lugo, pode ser os brindes en Ourense, os desafíos en Pontevedra, os atranques na zona do Ulla, non? A regueifa de Bergantiños ou de Xallas, non? Pois, hoxe en día, é unha expresión cultural e de identidade tamén, non? E o interesante que está a suceder é que a regueifa, esa expresión cultural, identifícanos con o noso pobo e coas nosas raíces, non?
Entón é unha tradición, e como dicía Castelao, a tradición é eterna, mais para facela eterna, cada xeración ten que actualizala e ten que modernizala, non? E o que está sucedendo iso é un reencontro, unha revitalización da cultura galega e da lingua galega pola xente nova, non? Si que houve ese momento de transmisión interxeracional onde os maiores, non? Os de Bergantiños, ou Pinto de Herbón, ou os profes, transmitimos a regueifa, mas agora está sucedendo algo moi innovador, que é unha transmisión coxeracional. É dicir, quen está animando, transmitindo a regueifa entre a xente nova é a propia xente nova, non? E iso, claro, é unha bomba de identidade, non? Porque, ademais de ser un concepto identitario, pois é divertido e fai que unha persoa que non fala galego se encontre ca lingua, unha persoa que non coñeza o baile se encontre ca muñeira, ou unha persoa que goste de tocar a pandeireta poida tocala cunha base musical de Peter Petrovski. Entón, esa actualización é o que converte o que está sucedendo ca nova regueifa nun fenómeno realmente moi potente e cheo de esperanza. En este senso, supoño que tamén podemos atopar crítica social, diferentes temáticas que siguen presentes ao longo do tempo. Eu quero imaginar que tamén a regueifa era algo que acompañaba as labores, os traballos. Imagino tamén no campo esa transmisión oral que se comparte a través da música. Non sei se a día de hoxe sigue sobrevivindo todas esas temáticas. Como foi esa evolución na regueifa? O interesante da regueifa é que o regueifeiro ou regueifeira vai improvisar sempre desde o seu marco cultural, desde as súas coordenadas sociais, non? E desde o seu punto de vista persoal. Iso que significa? Significa que cada regueifeiro ou regueifeira vai exercer a súa liberdade de expresión, non? E a liberdade de expresión vai nater, pois, por exemplo, no Festival de Salvaterra, cando as regueifeiras do Regueifa Tour improvisaron sobre a súa xeración, non? Esa xeración de cristal, pero porque son transparentes, por exemplo. Mais tamén regueifan sobre Altri ou sobre Palestina ou sobre cualquier outro conflito, porque a regueifa é tamén unha expresión das resolucións de conflitos, non? Joan Evans Pink ten unha tese sobre isto, sobre como o rap ou a improvisación dos inuits ou a regueifa é unha forma de xestión dos conflitos, non? E como hoxe en día tamén, pois as regueifeiras novas, non? Utilizan a súa voz, non? Para falar dos temas que nos interesan. E iso, claro, iso tamén é un pulso ao poder, non? Porque a crítica social, que é unha das dimensións da regueifa, tamén é algo que aos poderes, pois, molesta, non? Nunha situación actual onde no ensino, por exemplo, se está intentando impoñer unha suposta neutralidade ideolóxica, non? Que atenta contra o principio dos debates, o xénero dos debates ou a propia, non sei, redacción de textos críticos en bacharelato, non? Pois a regueifa realmente é un espazo de liberdade para abordar ese tema social, político, cultural ou íntimo, amoroso, sexual, para todo, como é cualquier expresión artística, non? Neste senso, é algo que realmente atravesa a humanidade. Existen moitas músicas, moitas tradicións moi similares a estas. Por exemplo, estou pensando, ao tenor desta conversación me está vindo á cabeza o blues. É algo que tamén nace ca población negra que ven de África e que se vai transmitindo nos campos de algodón pouco a pouco e vai crecendo, nacendo, ata dar moitos xéneros que nacen precisamente desa tradición. Non sei se tamén hoxe en día todo isto interconecta un pouquiño. Sí, e a min isto aprendeu García en sí. Cando eu comezaba a ser profe e García tiña 17 anos, estaba en... non me acordo como era. Non sei se eran Jamberros ou Cinco Talegos. Veu ao centro onde estaba eu, cos compañeiros, Socran, Jamas, etcétera. E poucos anos despois, cando tiña 20 e poucos anos, impartiu o seu primeiro obradoiro de rap, non? E aí puxo en contacto precisamente o rap e as culturas do pobo negro, non? Afroamericano, ca regueifa, que ao final son expresións do pobo traballador, non? Si que hai unha conciencia de clase, non? Naqueles poetas orais, aquí
en Australia, no Kurdistán e no País Vasco, que utilizan, non, a súa voz para expresar problemas, cuestións persoais, máis tamén para ser representantes, non, dos conflitos da súa sociedade, non? Cada un desde os seus talentos, máis penso que ese componente de clase, non, popular, é importante na regueifa, non? Sen dúbida. Estamos falando todo o tempo esa transmisión entre xeracións e temos aquí a Maré que nos ten que falar un pouquiño de como coñeceu isto, como foi meterse no mundo da regueifa, especialmente a que che soaba a ti. Non sei se o rap, tamén o mundo do hip hop, era algo que che tiña certa similitude con este mundo da regueifa. Si eu coñecín a regueifa porque na miña casa xa estaba presente cando eu nacín, o meu pai xa lle regueifaba a miña irmá maior cando estaba na barriga, entón eu tiven moi fácil coñecer a regueifa, non? Despois, cando, fun tamén á escola semente, entón ali tamén a regueifa estaba presente, entón eso tamén axudou a que eu seguira regueifando. Con 4 ou 5 anos aproximadamente empecé a ir a aulas de regueifa xa, ademais de regueifar na casa, no carro, e etcétera, etcétera. Saiu como algo natural, non sei se as túas amizades, cando lles contabas, pois mira, estou regueifando, e lles amosabas o que era, realmente lle soaba, era algo que era atraínte para a xente da túa idade? Sí, claro, porque eu cando as miñas amizades, cando eu coñecín a regueifa, que era moi pequena, tamén regueifaban casi todas, entón, sí que compartíamos eses gustos da regueifa e claro que porque ao final a regueifa é algo que mola e que é divertido facelo e entón, entre a xente nova, sí que gusta. E a día de hoxe supoño que xa é algo que xa lle collicho tranquillo, é algo que levas contigo no teu día a día. Non sei se nos podes contar un poquiño como evoluiu o teu contacto co mundo da regueifa até a día de hoxe. Si, eu ao principio, cando era máis pequena, sí que regueifaba, pero non... Igual actuaba para crianzas pequenas, como a min, ou facía, actuacións no bairro, así, e agora xa é algo máis como, digamos, formal, porque, claro, agora xa temos un grupo de regueifeiras, que é o Regueifa Tour, e que xa facemos as actuacións como máis serias, sabes? Non serias, pero como xa non é algo tan como... Non sei como explicalo. Que antes era como menos serio. Máis amateur, ahora Claro. xa podemos falar de algo profesional. Non Sí. sexas tímida neste senso que podemos Sí. decir abertamente. E non sei nese Regueifa Tour se nos podes explicar un pouquiño como é, se tu eches contacto con outros artistas, como a xente acolle isto da regueifa. Sí, o Regueifa Tour somos un grupo de rapazas, somos 4 rapazas que vamos por aldeas, vilas, pobos da Galiza, fomos tamén a Euskal Herria, para dar a coñecer entre a xente da nosa idade, entre a xente moza, a regueifa, e para que saiban como é e que a disfruten tanto como a nós, non? E, sí, de feito, en Salvaterra, que foi o mes pasado, así, sí que compartimos escenario con outros artistas, como poden ser o VZ ou daqui da Ría, e foi unha experiencia moi guai, moi divertida, porque ao final somos as súas fans e poder compartir escenario con uns artistas que nos gustan tanto, é moi guai. Eu sei que Hugo, porque o sigo tamén polas redes, tamén lle gustou, tamén foi algo do que fixo mención, porque ao final, digamos que é unha transmisión tamén entre o rap, a regueifa, é algo que ten moitas similitudes, pero que obviamente a regueifa, eu diría que ten as raíces moito máis nesta terra. Supoño que tamén a cultura, o idioma é algo que tedes moi presente a hora de regueifar. Sí, claro. Nos cando regueifamos temos en conta a lingua e diferentes causas sociais, como poden ser Palestina, Altri, e que a verdade é que eu creo que sin as causas sociais a regueifa non sería o mismo, porque nós o que facemos é reivindicar o que é noso. Veme a cabeza eso que decimos sempre de semente de vencer, parece que a regueifa deixa semente tamén. E non sei con ese traballo que ti falabas nas aulas, ese traballo didáctico, como foi a acollida tanto dos alumnos, dos pais, especialmente das institucións, que soe ser aí esa arista un pouquiño máis, digamos que lle costa máis estas cousas novedosas.
Pois, tendo en conta que a regueifa é contrapoder, xa Naya fala de unha regueifa contrahexemónica, non? E tendo esa situación de representación, non? Da liberdade de expresión, tamén, ao mesmo tempo, educativamente é unha ferramenta moi útil, non? É dicir, todas as habilidades que podamos entender, habilidades de comunicación, lingüísticas, de linguaxe non verbal, de educación en valores, que é moi importante, e hai unha dimensión que eu comecei a descubrir agora, que é a dimensión psicoafectiva, as emocións, a seguridade persoal, a autoestima, non? Entón, claro, nós, cando elaboramos o currículum para a Xunta de Galiza para presentalo para que fose unha materia no ensino público, pois realmente foi moi ben aceptada, non? Porque había un traballo de base aí moi importante e, sobre todo, porque estaba a funcionar ben, non? Entón, nese sentido, as institucións, non? Sí que valoran a regueifa como unha ferramenta útil para neste caso, a mocidade, non? E de feito, pois hai un todo o que é o ecosistema de regueifa, non? Si que ten unha base popular moi vinculada aos movementos sociais moi potente. De feito, pois un dos principios da nova regueifa é a autoxestión, non? É dicir, traballamos conscientemente a autoxestión no momento da regueifa, mas tamén traballamos a autoxestión nese currículum desa materia de regueifa e improvisación oral en verso, non? A autoxestión é moi importante, non? E somos conscientes de que as institucións están ao servizo do pobo, non? Mas tamén somos conscientes, non? Moitas persoas de que nesta situación actual de defensa da lingua por parte do movimento social, non? Pois tamén hai institucións que máis alá, non? Pois do que serían campañas de propaganda, non? Ou campañas de imaxe, non? Pois están non só a non facer nada contra a nosa lingua, senón que están poñendo atrancos desde hai moitos anos para que a nosa lingua se transmita, non? E nese sentido, a regueifa tamén ten a responsabilidade de denunciar iso, non? Que hai institucións que realmente están participando nesta renovación e revitalización da lingua, non? Mais que non podes estar facendo unha cousa e a contraria ao mesmo tempo, non? Mais as institucións realmente bueno, é unha representación do poder, non? Ten no pobo improvisador, neste libro, pois que fala sobre a regueifa, explícase moi ben os conflitos que pode haber cas institucións, non? Un deles foi, por exemplo, ca CRTVG, non? Cando unha regueifeira nun programa espectacular sobre a regueifa que había no programa Luar, non? Vai de regueifa, con 16 regueifeiros e regueifeiras, e no momento de audiencia realmente moi impresionante, onde había unha sensibilización social de apoio a regueifa tal, pois unha das regueifeiras é crítica e saca nunha das regueifas o lema de defende a galega e o programa córtase, non? Entón, claro, a regueifa, non? A nova regueifa sí que ten esa tensión política, non? Co poder, non? Entón vai pois declararse contra o xenocidio en Palestina, vai falar pois da intimidade, non? Encima dun escenario dunha rapaza de 16 anos ou dun señor de 80 que van expresar poéticamente as súas emocións e sentimentos, mas penso que nesta situación de conflito que estamos a atravesar na Galiza, non? Conflito lingüístico, pois eu espero que a regueifa non se deixe manipular, non? Por quen realmente está a colaborar ca destrucción da lingua, non? Ao final, algo que sucedeu con todos estes xéneros dos que estamos falando, que poden ser parentes da regueifa, é que un pouco esa relación co poder que se sinta atraído porque é a voz do pobo, pero ao mesmo tempo intenta sempre domesticala, esa tensión constante na que a regueifa precisamente tamén saca partido. Tal e como nos estaba explicando Mare, tamén estas dinámicas como Altri, como Palestina, son tamén enerxía para poder regueifar sobre elos. Son temas polos que supoño que tamén nos dan moitas letras, moitas improvisacións nese senso. Non sei se cal son as temáticas que adoitades tratar máis no día a día, xorden así, no momento, son cousas que vas pensando. Pois normalmente falamos sobre Palestina, Altri, a lingua e todos estes temas, pero tamén normalmente regueifamos, pedimoslle temas ao público
e entón os que saen tamén reifamos sobre eles, saen temas moi diversos, sabes? Podes sair dende os lumes no Courel ata a depilación nas pernas das mulleres, sabes? Entón, reifamos de todo, sobre todo. Pero ten que ser complicada esa improvisación. Sí, a ver, é complicado, pero ao final colles práctica e ao final acaba saindo máis automático. E supoño que tamén é unha relación moi distinta a outros xéneros musicais ter esa relación directa co público. Ten que ser algo moi bonito tamén de experimentar. Digamos que o público tamén é partícipe con vos. Sí, é moi bonito ver como ti lle pides un tema público, el cho di, despois tamén o disfruta cando ti o cantas, sabes? E además, normalmente temos cerca o público, non? Cantamos en escenarios moi grandes, por agora. Aquí lanzamos a invitación, se alguén que teña un escenario grande, que aquí o contacto, o rematar, en Roxín Roxal, aquí estamos. Algúnha vez tamén o público se anima. Empezades vos a regueifar, eles anímanse, tamén fan un pouquiño ese pique que claro, típico, nos tamén normalmente damos a opción ao final de toda na controversia de decir que se alguén quere subir, que suba. E hai veces que sube e se saen cousas moi chulas. E supoño que vivir tamén toda esta experiencia, ver que a xente nova o disfruta é algo que, como ti dis, tamén é partícipe, tamén son difusores desta nova regueifa, ten que ser algo moi bonito, como ti dis, especialmente cando é algo autoxestionado, algo que supoño que a regueifa ao final ten que ter as raíces no pobo. Se as raíces non tocan o pobo, é algo que remataría por morrer. É moi emocionante, non? É moi emocionante ver como de súpeto Galiza está a descubrir unha habilidade que temos todas as persoas, que é improvisar en verso e cantar, non? Entón, claro, é un mundo novo, é un mundo que cuanto máis entras, cuanto máis coñeces, cuanto máis profundizas, máis te enganchas, non? E neste momento estamos nun momento de creación do público, estamos a experimentar moito, podemos improvisar sobre unha base de Peter Petrovsky, mas tamén podemos, de súpeto, con un acordeón ou unha pandeireta, poñer a bailar a xente unha muñeira, non? Están facendo elas, non? É dicir, está xente de 12, 13, 8, 9 anos que están planificando todo isto nunha rede que, por exemplo, hoxe en día ten 20 clubes de regueifa nos institutos da Galiza, non? Entón é moi emocionante ver como isto sorprende porque é algo noso de toda a vida que perdermos e que agora o noso povo está recuperando, non? E ver que o está recuperando xente nova, non? Xente que ademais é consciente desa forza, desa enerxía. Por tanto, séntense activistas e militantes da regueifa e da transmisión lingüística, non? Pois é moi emocionante, que che podo dicir? E supoño, existe tamén agora, digamos que teredes unha planificación para que isto pouco a pouco se vaya expandindo. Non sei se aquí queredes lanzar un mensaxe para facer novas conexións, intentar que isto medre, que se expanda nos centros educativos, nos diferentes concellos que temos na Galiza. Isto é unha inteligencia colectiva, unha acción colectiva de moita xente. Hai xente por toda Galiza, profes, que están a participar disto. Profes que non saben regueifar, que se botan e crean un clube de regueifa, porque van por diante de nosos alumnos e alumnas. Básicamente, buscai nas redes sociais Regueifesta, Regueifatur, clubes de regueifa, asociación oral, é dicir, está construíndose unha rede da militancia da regueifa, digamos así, no ensino e fora do ensino, con escolas en Carballo, con asociacións como RQR, é dicir, estáse creando, non, pois un ecosistema do repente galego que inclúe o brindo, desde o Festival do Brindo do Pobo do Brollón, até os premios de regueifa de Carballo, até o Regueifatur e outros eventos que están fortalecendo as localidades, porque cando en Vilalba de súpeto aparece un clube de regueifa no instituto, pois acontece un terremoto cultural na propia terra xa, non? E non sei, tamén neste... Sí, Miguel? Sí, vamos a ver. Casi vos diría que puxerades os auriculares porque temos aquí alguén que vai intervir desde fora, que xa o teño aquí, e a ver se o recoñecedes. Imos ver. Cando queiras. Bernardo. Boa tarde. Boa tarde, Bernardo. Hola, mestre. Hola. Nos escoita perfectamente. Que tal, Daniel? Ben, moi ben, por aquí, disfrutando do mundo da regueifa, que ti tamén tes moito que contarnos, polo que me dixeron.
que tal che vai aí con esa convidada e ese convidado? Moi ben, moi ben. Eu estou esperando que improvisen dentro un pouquiño algo, pero a ver se hai sorte. Non sabes o emocionado que estou. Oiche, que ben se expresa a Maré, Sí, home, ten práctica. Vindo do mundo da regueifa, aquí xa é unha práctica isto. Evidentemente, esas moitísimas horas encima dos palcos, como se notan. Maré, cantos anos tes agora mesmo? Ahora mismo teño 12. 12, estás no último ano do ensino primario ou no primeiro ano do secundario? No segundo de secundario. No segundo. Sí. Pero vou cumprir 13, Vale, ben. E onde estudas, muller? No Xelmírez 2. Oh, afortunados aí no Instituto Xelmírez II. E deixando de lado aí os regueifeiros Manolo Maseda e Sechu Sende e mesmo Estrela, quen son os teus referentes? A ver, agora xa tes regueifado con un montón de xente, coñeces un montón de xente máis nova, mediana, máis vellos. A ver, quen son aí os teus modelos que digas, eu o día de mañá quixera facelo así de ben como quen? Pois a min gustaríame ser como Sara Marchena, como Alba María, como Lupe. Non sei, é que hai moita xente. Regueifache algunha vez cun Lupe Blanco? Sí. Que ben. Pois Moi ben, eu teño Bernardo. aí. Por certo, que tal che foi no Teatro das Cortes? Moi ben, foi moi guai. Si, Daniel, aínda podo facerlle unha pregunta aí ao Sechu? Sí, libremente. Pois, quería saber en cantos centros do país está agora a materia da regueifa e tamén, por outro lado, que opinan os regueifeiros e regueifeiras tradicionais, os de, non me refiro con iso a Lupe ou a Pinto ou a Caruncho, senón os regueifeiros tradicionais de Bergantiños sobre a nova regueifa. Séntense identificados e identificadas ou máis ben teñen reticencias? Moi ben. Por un lado, temos que a materia de regueifa e improvisación oral en verso está este ano en 2 centros, no Milladoiro, o profesor Manolo Maseda, en Vila de Cruces, onde estou eu. Mais despois, esta rede, non? Chegou xa este curso a 20 clubes de regueifa en 20 institutos, non? E na Escola Semente en Compostela, que pensamos que vai aumentar. Iso significa que todas as semanas hai rapaces e rapazas que se reúnen para regueifar nos recreos. Esta nova regueifa, non? É a facilitación para unha nova xeración de regueifeiras e regueifeiros que están construindo a súa propia forma de expresión, que é a regueifa do século XXI, que é diferente da regueifa que viviron na época de esplendor, pois, os regueifeiros de Bergantiños. Entón, hai regueifeiros de Bergantiños, despois, por exemplo, vamos escoitar a Manolo Maseda falar dun proxecto moi interesante, que pensan que a regueifa, que improvisar en verso é un don, incluso que hai que levalo no sangue, e que non todo o mundo serve para improvisar nun escenario, non? Iso é algo que encontramos nas investigacións da Reguei Festa, pois en Sardeña, na Madeira, é dicir, hai unha tradición, non, moi vinculada ao mundo camponés, non? Daqueles regueifeiros que se consideraban marcados polo don de Deus. Mais a regueifa de agora non é así. A regueifa de agora é unha regueifa que cree na pedagoxía e pensa que todas as persoas temos o dereito a gozar de improvisar en verso e cantar entre nós, pois,
despois dunha comida, na sobremesa, ou nunha taberna, ou cos nosos compañeiros e compañeras no recreo, ou nun portal de noite cas colegas, non? E por iso a regueifa está a funcionar tan ben, porque é democrática e porque chega a todo o mundo. Entón é diferente, evidentemente diferente a regueifa tradicional. Ten a regueifa tradicional incorporada, porque as controversias, que é unha das tensións máximas da regueifa, que pode facer Maré con Lupe ou Estrela con Tegra, controversias dunha persoa contra outra, están aí, non? Mais a nova regueifa non recorre ao insulto, á agresividade, e interpreta iso en clave pois máis de retranca e, sobre todo, de respeito. Sen que por isto se perda a chispa, non? Esa cualidade que é fundamental. Moitas grazas, Bernardo. Isto foi unha sorpresa incluso para todos os que están na mesa. Non o sabía ninguén, nin Daniel tampouco sabía que ibas a aparecer hoxe. Pero fixo Pois un gratísimo prazer, e estouvos infinitamente agradecido por esta oportunidade. Bernardo, a oportunidade que medio perdemos aquel día, non? Que aquel día que estiveches ti aí onde estás hecho sende agora, parece que os duendes fixeron unha trasnada aí e non puido sair a cousa como nos tiñamos pensado. Pero Mais eses trasnos han de ser derrotados en calquer momento. En calquera momento. Está apuntado. Debemos che unha, Bernardo. Non debedes nada, será unha felicidade o reencontro. Ben, sempre unha felicidade estar contigo, Bernardo Penabade. Un abrazo grande para todos e todas. Veña, graciñas, Bernardo, ata sempre. Bueno, temos aquí tamén a Raquel, aquí, esperando. Metémola agora, a Raquel do Allo. Perfecto. Veña, Raquel, entras. Ai, perdón, este Bernardo outra vez. No, fóiseme Raquel. É igual, seguimos, Dani. Seguimos. Estamos falando neste senso tamén agora mesmo. Sí, xa teño aquí a Raquel. Veña, Volvemos coas casas. imos logo, Raquel, todos teus. Bo día, Raquel. Hola. Hola, boas. Perdón que se me colgou aí algo. Boas. Xa nos escoitas ben, non? Sí, perfecto. Estaba escoitando vos, pero xusto aí se empezou a pensar o dispositivo. Pois eu teño moita curiosidade por preguntarlle a Raquel, porque que leva a vir do mundo da economía a volcarse neste mundo da regueifa? Pois, sí, a verdade é que foi como un experimento, sobre todo. Escoitadesme ben, verdade? Porque eu escoito moi Sí, perfectamente, sí. Vale. Pois, a ver, foi un pouco hai un par de anos, o sea, eu escoitara, incluso creo que na tele, así, alguna regueifeira, pero nunca me achegara moito así a regueifa, e menos pensando en eu ser regueifeira, pero escoitei a Lupe Blanco nun evento onde eu estaba traballando como formadora, porque eu son docente, aínda que agora non exerzo de economía en secundaria, e, bueno, estaba traballando cunha entidade social nun espazo de apoio ao emprendemento no rural e Lupe regueifou sobre arredor do emprendemento, do que vira esa mañá nesa xornada. E pareceume como moi potente, moi divertido e moi, non sei, moi especial, non? E a partir de aí tive a oportunidade de participar como única docente que non era nin de galego nin de música nun curso de regueifa para docentes, onde coñecín a Sechu, estaba tamén Manolo, estaba Nuria Penas. E aí, non sei, como que me convencín que podía ser unha ferramenta tamén para aplicar na aula, se volvía, ou para traballar como unha ferramenta que me parecía moi cooperativa e que podía ser parte de un experimento. Entón, comecei así un pouco a pensar en probar como introducir a regueifa dentro de actividades participativas, grupais, cooperativas, e, bueno, non sei, pareceme que podía ser unha conexión moi enriquecedora para as persoas que participásemos nese espazo. Entón, comecei a facelo un pouco desde o activismo, pero, bueno, hai unha liña un pouco así difusa entre o activismo e o meu traballo. Eu sou autoempregada e traballo con entidades sociais, entón, pois, bueno, foi toda unha serie de experimentos. Sechu convidoume unha vez a unha das súas aulas e para min aí foi tamén como moi revelador velo como unha ferramenta realmente pedagóxica. E nada, foi aí un pouco probando, ata o punto que dentro de unha semana, máis ou menos,
xusto con unha compañeira da Rede Galega de Economía Alternativa Solidaria, REAS, estaremos as dúas facilitando un obradoiro no Congreso de Economía Feminista que se vai celebrar en Sevilla. De feito, puxéronos de últimas, entón pensamos que pode ser un espazo moi interesante e imos desenvolver un obradoiro que se chama Desfrutando a Economía desde Arte Comunitaria. Entón, vai ser tamén un reto, porque imos tratar de facer un espazo participativo regueifando con mulleres economistas e activistas da economía feminista de todo o Estado. Entón, bueno, pues estou como emocionada por iso e ao mesmo tempo sei que a ser un experimento, non? Que tamén é, non sei, parte do interese de todo isto, non? De probar e de probarse, de desfrutar do erro, de non facelo perfecto e de compartir de maneira horizontal. Entón, para min iso ten moito que ver co tipo de economía que defendo e que creo que pode sumar e construir. Supoño que tamén parte, tal e como dice, experimentar, deixarse levar un poquinho polo camiño, e falabas tamén, supoño que de parte do feminismo, do empoderamento que tamén hai neste mundo da reggae. Algo, antes falábamos, por exemplo, do blues, falábamos tamén do rap, o que lle costou moito máis eses xéneros abrir espazo ás voces e, sobre todo, ao pensamento das mulleres. Non sei, neste senso, penso que tes un proxecto moi interesante por aí, que é Regueifando con Placer. Non sei se aquí tamén estás descubrindo un espazo no que a voz de muller ten peso por si mesmo, un espazo onde se pode encontrar moitas cousas. Sí, o sea, este proxecto tamén, bueno, foi un agasallo totalmente, nace un pouco bueno, o proxecto está impulsado por outra compañeira, María, a señora Placerful, que é sexóloga e coa que coincidía noutros espazos, entón, pois, a través dunha conversa, comezamos a falar do que estábamos experimentando. Ela, comezando a traballar a través da sexualidade na realización de obradoiros con mulleres en espazos seguros, desde unha perspectiva feminista que compartíamos, de estar en espazos onde todas podíamos sumar, de espazos de cuidados que puxeran unha mirada de estar a gusto. E, bueno, non sei, conectamos como que sería interesante regueifar as conclusións dun obradoiro. Entón, eso foi un pouco a semente. A partir de aí, foi unha pasada coñecer efectivamente a mulleres e a colectivos regueifeiros con mirada feminista que nos mostraron un mundo super amplo e moi generoso coas que estamos compartindo este proxecto, que basicamente combina sexualidade, regueifa e iba a dicir economía. E prazer, non? O sea, un pouco, e eso todo confluen desde a perspectiva feminista que todas compartimos, que basicamente é estar a gusto nos espazos e crear nunha serie de actividades que construímos entre todas, ainda que nos sexamos as impulsoras, digamos, de primeiras, de ir tirando un pouco, grazas ás regueifeiras que apoiaron desde o principio, podemos facer un proxecto que vai moito máis alá de facer unha serie de obradoiros e outras actividades, non? Entón, iso tamén é parte da perspectiva feminista, non? Con que se construe un pouco a mirada dese proxecto. Neste senso, Maré, non sei se nos podes falar un pouquiño no mundo da regueifa hoxe en día, desta nova regueifa, a voz da muller está en pé de igualdade, atopache algún problema neste senso, digamos, homes e mulleres neste mundo da regueifa teñen o mesmo respeto, a mesma voz? Sí, de feito, hoxe en día eu creo que hai máis regueifeiras mulleres nos escenarios que homes e a verdade é que eu nunca atopei ningún muro que tivera que cruzar ni nada por ser muller no ámbito da regueifa e creo que iso é, pois, unha boa noticia porque comparado co que era antes a regueifa, melloramos moito nese ámbito. Non sei se hecho neste senso, cando estades investigando, os comezos no mundo da regueifa eran tamén tan así ou existían outros muros moito máis difíciles de sortear? Sempre hai muros, non? Desde o momento que son docente e traballo con adolescentes, pois estamos a traballar con prexuizos, con obstáculos, non? De xénero, non? Entre rapaces e rapazas. Nos das primeiras cousas que fixemos foi un congreso feminista en Vila de Cruces, non? Viñeron rapazas, falamos do 2016, 17 xa, e mulleres de toda Galiza, non? Fixemos unha guía para regueifeiros, de novas masculinidades, no momento no que iso era naquel momento, non? Pois tamén necesario para que os rapaces regueifeiros fosen conscientes tamén do conflito de xénero, non? E ese conflito está aí, está latente, non?
houve regueifeiras, hai regueifeiras que viven ese conflito moitas veces, porque aínda siga habendo unha regueifa tradicional que ten ese público, non? Que ten ese público onde un regueifeiro pode dicirlle unha regueifeira, vou te poñer a cuatro patas e rimar con iso, non? Entón, iso está aí, é un conflito social que se transmite tamén a todos os campos, non? Que sucede? Que hoxe en día, desde o ensino especialmente, non? Pois intentamos contrarrestar iso, non? E o que sí que estamos a perceber é que as mulleres, as rapazas novas, non? Atopan na regueifa un espazo de comodidade, de seguridade, de liberdade de expresión e de empoderamento, non? A pesar de que os principais conflitos que houbo, incluso en actividades escolares, non? Foron conflitos, non? Como hai todos os días nun centro de ensino ou nas rúas relacionados con este tema, non? De agresións, non? De agresións machistas, non? Non sei se podemos despedir xa a Raquel ou... Lle facía unha preguntiña máis. Un segundiño. Sí. Raquel, non sei se neste documentar todo isto tamén atopas en que moitas mulleres a hora de falar da sexualidade, de falar do placer, tamén como mundo da regueifa teñen unha porta aberta para dar un golpe na mesa, para expresar, para ter voz en ámbitos nos que moito tempo foron silenciadas ou se intentou impoñer un silencio sobre elas. Sí, a ver, ao final a sexualidade ten asociados moitos tabúes e bueno, incluso para moitas das que participamos nestes obradoiros que estaban incluídos aí como planificados no proxecto de Regueifando con Prazer, casi foi, non sei, xeraronse momentos moi especiais para estar xuntas e estar cómodas. E iso é como o principal obstáculo que nos xera o sistema, non? Para despois poder regueifar sobre iso, supoño. Entón, bueno, foron momentos moi chulos. Mare, non te vira antes, por certo. Entón, estaba vendo aí pensando, bueno, pois eso, parte do proxecto tamén é un documental onde, non sei, que, non sei, eu creo que a xente vai flipar cando pensas que se fixo aí, non sei, as protas son precisamente, pois eso, Mare, as súas compañeras de Regueifa Tour e compañeras amigas, e as rapazas do Marco do Campallou. E, non sei, é unha pasada tamén, non sei, sentir un pouco como o que fan e, bueno, non sei, un orgullo tamén sentir que todas nos vamos nese proxecto. Entón, bueno, enrolleme un pouco, pero que vingan agora Mare en cámara, hai un momento que non a vira antes. E, bueno, para mí sí que simboliza moito, non? Tamén un pouco a perspectiva dese proxecto e sobre todo porque o proxecto se foi construindo grazas a elas, a todas as que estábamos, ¿no? Pero, bueno, sobre todo falábamos moito ao principio da importancia que era visibilizar o papel e a voz das regueifeiras que están construindo o presente e o futuro da regueifa, ¿no? Entón, nese sentido, regueifar sobre sexualidade, para mí, sabe, bueno, pareceme transformador e o que fixemos neste proxecto foi intentar normalizalo, o sea, non darlle máis importancia, sino xerar espazos onde pues, fose divertido facelo e onde nos apetecese facelo e cada quen regueifou o que lle apeteceu ou brindou. Que será un pouco a idea. Pois estaremos atentos a ese resultado. E obrigado por Un abrazo. Temos Almudena Falcón, que non sei se a temos ou non. Apareceme aquí os... Sí, temos Almudena. Damoslle paso a Almudena, entón? Hola, Almudena. Hola. Hola, Un segundinho, aí que está. tal? Bo día, Almudena. Boa noite xa. Boa noite, Sí, boa a verdad noite. que sí. Estamos aquí pechados, xa non vemos se día ou noite. Sí, Non sei que che está parecendo o programa, se estamos tratando ben o mundo da regueifa. Eu penso que temos dignos representantes aquí para deixar o pabillón ben alto. sí, están maravillosos, como a sempre, que aí temos uns referentes importantes para a regueifa, para a nova regueifa. Non sei tamén, estamos falando sempre deste camiño entre xeracións, que a min é algo que me está chamando a atención de como o sentimento parece que é o mesmo, pero non sei como vedes ese cambio. Falamos de que ten que existir un pobo, ten que existir xente que siga mantendo ese lume vivo para que poida a regueifa seguir avanzando. Vos que cambio diríades que é o que máis vos chamou a atención nesta nova regueifa, nestas novas xeracións? Almudena, vas ti? Non sei, quen queira o cambio.
pois, non sei, pois o que falábamos antes, non? Das novas realidades, da que vive a rapazada, as redes sociais, todo o que teña que falar a xente nova de hoxe en día. Non sei se pensades tamén que tamén é unha ferramenta, digamos, que moitas veces eu supoño que nun centro escolar eses conflictos dos que falabas que de outro xeito podían estoupar dun modo, digamos, non sei se máis violento, pero si máis directo, menos didáctico, costa Regueifa tamén se dá unha ferramenta para que os conflitos se poidan solucionar dun xeito máis cultural, dun xeito un pouquiño máis dialogado, máis, digamos, tete a tete, cara a cara, con un intermediario como este Mundo da Regueifa. Aí, Almudena leva 3 anos traballando nun proxecto, non? Que é moi interesante, non? Que é poñer como un dos referentes do seu centro de ensino, o Basanta Silva en Vilalba, pois un clube de regueifa, unhas regueifeiras, non? Desde o momento no que un centro de ensino ten como baluarte, non? Pois unhas rapazas, non? Un rapaces novos que regueifan, que utilizan o contraste de ideas, non? O pensamento crítico, pois iso fai que tamén haxa un referente novo para os seus compañeros e compañeiras, non? E que o centro se identifique pois con esa liberdade de expresión, non? Non sei como veste isto, Almudena, no centro, no que é pois a dinámica dun centro de ensino. E o que estades facendo pois no propio ensino, no propio centro, mas tamén por fora, non? Sí, claro, dá moita vida porque ao final faz actividades diferentes de encontro con rapazada de outros centros que de outra maneira non coñecerían, xornadas de convivencia, saídas que son diferentes, como digo, as rapazas que están, porque a maioría son rapazas, como xa falábamos antes, no noso club de Regueifa, pois elas din que as excursións e as saídas da Regueifa que son distintos ao que fixeran sempre, porque vas construir algo, vas aprender a outra xente a expresarse regueifando, a expresarse con versos. Entón, iso é máxico, é algo máxico. Entón, por iso funciona moi ben. Espallamos a regueifa pola chá e máis alá, non? Espallámoslo pola nosa contorna, porque imos a outros colexios, a institutos, pois nos que as rapazas imparten elas os obradoiros, que iso é o máis bonito de todo, non? Que son as que ensinan a outros nenos e nenas, a outros adolescentes a regueifar. E así tamén, pois, empoderanse e transmiten a lingua, evidentemente, e o activismo do que falabades vos tamén. En este senso, Mare contábanos que ela xa estaba moi próxima ao mundo da regueifa, digamos que foi algo natural para ela dar o paso adiante, pero non sei, a hora de abrir estes clubes da regueifa, os primeiros pasos, como é a reacción do alumnado? Non sei se lle soa algo marciano, se enseguidamente o identifican, foi dificultoso, como foron eses primeiros pasos? Dalle, Almudena. É que pensei que non sei, cando falas con eles ou comigo, por iso te quedas un pouco tarde. Nos primeiros pasos da rapazada ao regueifar, dicías, non? Pois é que aprende moi rápido, porque, nada, vas un obradoiro de dunha hora a clase, e nada, pillan enseguida, dices 4 cousas para empezar a facer a primeira copla e xa, nada, con 2 ingredientes básicos xa se botan a improvisar. Non a improvisar, ao principio escríbenas, pero fanas en grupo moitas veces e cántanas. Entón, sí que é certo que teño moita vergoña a hora de cantar, porque perdeuse bastante o costume de cantar. Para a rapazada resulta incluso vergoñento, non? Moito, sobre todo os rapazes tamén, máis que as rapazas. As rapazas ao mellor se saltan máis a cantar, sobre todo se en grupo, pero os rapaces costalles moito cantar. Entón, por iso ao mellor é algo máis feminino, non? Porque custanos ao mellor menos cantar en público. E nada, iso que enseguida aprenden.
E non sei neste senso, a Almudena tamén supoño que cando chegan alumnos que xa están acostumados a regueifar e chegan a todos os institutos, tamén existirá esa especie de pique san, pero ese pique, decir, se eles se poden expresar, nós tamén queremos facelo. Non sei se isto tamén é unha desas portas que se abre para que eses clubes vayan crecendo cada vez máis. Claro, sí, nós a principio de curso, agora de feito estivemos esta semana facendo obradoiros nos primeiros da ESO, para a semana faremos nos segundos. Entón, nada, eles, os máis pequeniños, ven que as maiores de terceiro da ESO xa son elas as que lles ensinan a regueifar e venas como referentes e modelos. Entón, pois, claro, eles tamén queren, non? Queren, e no futuro, pois, serán os seguintes en impartir esos obradoiros a outros que vengan detrás. Entón, pois é así un pouco transmisión xeracional, casi. Digamos que un poquinho xa ese autoxestión da que falábamos, de que pouco a pouco tamén é o exemplo que fai que isto vai medrando. Sí, realmente, eu penso que para o profesorado, non? Isto está a ser moi importante, porque é moi intenso. É dicir, cada vez que unha crianza, que unha rapaza, un rapaz, construe a súa primeira copla, ese momento é un momento cheo de emoción, e de maxia, e de misterio, non? Porque de súpeto di, aquí estou eu cantando, eu quero regueifar, a ver se me sai esta copla, e se me poño a cantar, non? Entón, claro, cando tú como profesor ves ese momento e que se lle iluminan os ollos e que se lle abre todo e que a xente lle aplaude os seus compañeros nun obradoiro de 5, 6 ou de 20, é impresionante, porque esa persoa xa adquiriu esa habilidade e dai en diante vai exercela ca súa familia, cos seus colegas ou nun palco, non? Unha das cousas que temos como principio na regueifa é ninguén vai cantar en público se non quere. Mais, para todos e todas nós, para min, cando comecei a regueifar, cando era un papá, eu subín por primeira vez a un escenario que non era un poeta escrito destes aburridos que escribía libros de poesía, e cando subín ao escenario tamén para mí foi unha situación nova, non? Mais esa sensación nova é un reto, é unha aventura para un adolescente. É algo ao que se enfrenta como se enfrenta ao maior monstro que pode ver na súa vida, ou un abrazo a un amigo ou unha amiga, non? Entón, esa emoción sí que a nosos profesores, os docentes, pois realmente é o que nos leva a volcarnos con isto a morte, e por vida, non? Por iso, realmente, quen proba, pois, queda enganchado, non? Non sei, neste senso, Maré, estános falando de que existe esa vergoña, digamos, a hora de dar os primeiros pasos. Eu supoño que tamén bicha moita xente que nun primeiro momento lle costou moito, pero que agora regueifa ben ou que lle colleu tranquillo e quedou namorado desta regueifa. Claro, ao principio é complicado, porque ao final regueifar en público tamén dá vergoña, hai veces, sabes? E a mí tamén nos pásanos a todos, que dache vergoña ao principio, pero despois saes ao escenario e, pois claro, mola moito, está guai a experiencia. E sí que é verdade que houbo xente que lle costou máis e houbo xente que lle costou menos, pero ao final todo o mundo acaba disfrutando e, pois, ao final todo o mundo acaba ou encima dun escenario ou aínda que sexa debaixo no chan, pero acaba, pois, regueifando e sin vergoña. Bueno, parece que co termo desfrutar, que a regueifa está sempre presente tamén, iso é moi, moi importante. A regueifa é festa. Non sei, Miguel, se... Non sei se temos máis preguntas para Almudena, algunha outra intervención que se espere dela, ou despedimos a Almudena. Non sei se nos pode contar simplemente pois como están evoluindo estes clubes, como é as respostas, se vamos por o camiño, se non. Home, claro que vamos por un camiño, como non debemos vir. Isto cada vez medra máis e non vai parar, porque hai moitos profes ilusionados e moitas profes, mentre esteamos ilusionados, que é o que temos de bonito a regueifa. Temos uns momentos difíciles como docentes, necesitamos cousas para motivarnos, porque a motivación do alumnado é importante, pero a do profesorado, pois, ninguén fala dela. Con cousas como estas, pois, podemos respirar. Así que, nada, que medre a regueifa, e seguirá existindo mentras non morramos nosotros.
Si sexa que medre. Obrigado. Abrazo. Veña, unha aperta. Claro, aperta. Adeus. Bueno, hai un poquinho tiñamos tamén a Manu aquí, ora foiseme, pero así ao principio tamén estivo ele. En todo caso, se nos está escoitando, que se enganche, que tamén lle damos paso. De acordo? Mentres tanto, seguimos, Daniel. Perfecto, lembramos a todos esos mestres de novo que nos están escoitando, que se animen, que non teñan vergoña e que sigan facendo crecer estes clubs de regueifa que ao final tamén é gran parte do que, como estamos dicindo, fai que medre a regueifa. Sí, unha das cousas que estamos a desenvolver desde hai tempo son recursos para profesorado, non? En Regueifate, ese proxecto que moviliza a moita rapazada e moito profesorado vai organizar pois, un obradoiro de regueifa para profes, non? Ademais, hai pois, diferentes referencias online, non? É dicir, pois, no mesmo Regueifa tedes unidades didácticas sobre regueifa. Hai unha plataforma que se chama Regueifa 2.0 onde tamén hai recursos para traballar nas aulas que a regueifa, non? Hai un canal de YouTube que é a Regueifesta onde hai, penso que perto de 300 vídeos que poden ser modelos, non, para a rapazada nova. Realmente, cualquier persoa interesada no que a regueifa se envía un correo a regueifesta@gmail.com vai ter do outro lado, pois, profesorado que lle vai enviarlle recursos e isto contando tamén que axuda da Asociación Oral de Regueifa de Vigo, que é pois, a nosa columna vertebral, non? Esa xente xenerosa de oral que nos está a axudar desde aí pois moitos anos, non? Falamos dese Regueifesta, Regueitur, que supoño que da Regueifesta podemos falar un poquinho máis despois con Manolo. Falamos tamén de todos esos clubs, do Regueifa Tour, pero cales son os pasos? Porque temos que recoñecer tamén que estamos nun momento, en certa medida, doce tamén da cultura galega, tamén da música. Eu imagino que cando un ve, por exemplo, algo do que se falou moito esta semana, o Celta de Vigo levando a moita da nosa cultura aos previos dos partidos, cando vemos estadios cheos de xente que realmente aprende que se pode tamén cantar en galego, que nos podemos expresar, que non sempre hai que poñer un cantante americano ou o último éxito de reggaetón na previos partidos. Non sei neste senso como pensades que pode medrar todo isto e se eses espazos, eu a priori diría que tamén son semente para que a regueifa poida afianzar aí novos proxectos. No século XIX houve un rexurdimento. O rexurdimento do século XIX foi escrito. A maioría da poboación, o 90 e pico % da xente falaba galego, non? Mais non escribía. Hoxe estamos na situación inversa. Entón, a regueifa é un movimento sociocultural impulsado por xente nova que está a participar da revitalización oral da lingua. Nós temos moita necesidade de que a nosa lingua sexa escrita e que teña usos escritos e formais e cultos. Iso está aí, hai moita xente traballando niso, porque a escrita realmente marca a diferencia, por exemplo, entre un falante diglósico e unha persoa que non o é. Mais, neste momento, onde un 25% ou máis da rapazada nova non fala galego, é fundamental que a oralidade teña un proceso de revitalización onde a xente nova fale galego, cante en galego, escoite en galego, non? E a través das ondas das nosas cordas vocais, non? Pois utilicen as voces para encontrarse. Porque necesitamos espazos onde nos encontrar, sexa nun campo de fútbol cantando a Rianxeira ou sexa no Festival de Pardiñas cantando ai la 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 lailo, non? Ese encontro físico entre as persoas é o que proporciona a regueifa. O que proporciona, pois, ou SES cantando, ou daqui da Ría, ou o BZ, non? Mais a regueifa está proporcionando isto entre iguais, entre a xente nova. Ali onde hai un acontecemento regueifeiro, é porque a xente se está mirando os ollos, está compartindo a súa voz, e uns están arriba e outros están abaixo no escenario. Mais están todos e todas valorando un feito que non se vai repetir nunca, porque é improvisado, é porque é original, é porque é único. Entón, iso é algo que temos que ir descubrindo. Neste momento, aínda somos bastante dependentes do grafocentrismo, non? Identificamos moita a literatura que a literatura escrita, mas estamos abrindo un novo camiño, que é o camiño da literatura oral. Están facendo rapazas e rapaces desde 3, 4, 5, 6, 7 anos ata xente de
Cantos anos tes, Mare? 12. 12 anos. Eu penso que para Malé ten que ser algo moi bonito tamén ver que eu imagino todos esos referentes dos que estamos falando, VZ, daqui da Ría, tiveron referentes na Galiza, tiveron referentes en galego, digamos que non todos os que quixéramos moitos da nosa xeración, pero vos tedes a sorte de ter eses referentes que en certa medida tamén se están sentindo referenciados por vos. Supoño que cando tedes contacto con eles tamén é algo que vos teñen que contar. Para eles ten que ser un orgullo ver que xente que ven detrás ven con esa potencia, con esa capacidade de transmitir, de facer cousas novas. Non sei se vos tamén notades que o galego está máis presente na vosa música, na cultura, no voso día a día. Si, eu a verdade é que escoito moita música galega e gústame moito poder buscar un artista e poder darlle a play e escoitar unha canción pois na miña lingua, sabes? E non ter que ir a outra persoa que fala español para escoitar a música que me gusta. E entón, pois, a verdade é que pareceme un gran paso. Houve un momento interesante, Mare, este ano, que foi no campus de regueifa de Vilalba, cando foi SES. Que vos dixo SES, acordaste? Sí, díxonos que o que facíamos pois que era moi innovador e que, claro, que nos diga iso unha persoa pois que tamén é a nosa referente, pois claro, é moi bonito, sabes? É moi emocionante porque pois emocionate saber que unha persoa sinte iso, que pensa iso e que realmente cho di para que o saibas e que o sinte. É que realmente aquí cando eu, últimamente esta semana estaba lendo moitos especialmente sobre o blues, por eso as miñas primeiras referencias á hora da entrevista, pero que sí un mundo moi paralelo, un mundo que nace das xornadas de traballo da población negra, que pouco a pouco se vai transmitindo unha primeira xeración que mantén o lume vivo, que mantén esa estructura máis tradicional, pero que pouco a pouco vai evoluindo a dar cousas moi dispares, dende Elvis a Chuck Berry, e aquí estamos vivindo un pouquiño iso mesmo tamén, estamos vendo como a regueifa vai evoluindo. Eu comprendo a SES cando di estas cousas, podo comprender algo VZ cando fai referencia a regueifa ou daqui da Ría, porque eles están vendo que as portas que se abren son inmensas. Quizá o que faltaría un pouquiño máis, e que van facer outra invitación que xa fixemos outras veces, que os festivais, os espacios culturais, todas esas cousas que se está levando tan ao macro, tamén teñan espazos para a nosa cultura. Non só para artistas en galego, sino tamén, por que non, nos festivais, nos concertos na Galiza, que o mundo da regueifa este presente. Que tamén a xente que ven de fora, que vexa que nós temos algo que contar, temos un modo especial de contarlo, temos unha lingua, especialmente temos a novas xeracións capaz de facer todo isto. Sí, mira, acabo de lembrar agora a Alba María e o seu irmán Queco, que teñen un espectáculo onde hai moito blues. É repente, é regueifa improvisada, non? A regueifa agora está, o que diste, está no momento de desenvolvemento, de explosión, non? E iso fai que cada artista, cada improvisadora, cada improvisador, cada repentista, tendo en conta a tradición, non? Tendo en conta cales son as raíces da regueifa, non? E basicamente a controversia, non? Entre dúas persoas, pois experimente. Entón, esa experimentación é brutal, porque realmente os talentos son moi diversos e podemos atopar pois unha persoa como Lupe Blanco co seu Torjo Vello, podemos atopar unha mensaxe máis política en Sara Marchena, podemos atopar xente que realmente está pois con 16 anos como a Tiziana, experimentando cousas máis parecidas ao rap. Podemos atopar xente cunhas voces impresionantes, non? Xente de 15, 16, 17 anos, e podemos empezar a atopar xente que canta fatal, como a min, máis que valora outras cousas, non? Cando sube un escenario, non? Entón, esa diversidade de talentos, penso que o que fai que a regueifa se estea a construir dunha forma colectiva e sen límites, non? É que aquí que temos dúas xeracións, supoño que tamén será moi distinto para un e para outro a hora de regueifar. Digamos que tanto pode emocionar unha muñeira como pode emocionar un ritmo de reggaetón, de rock. Digamos que a vosa música no día a día das vosas xeracións é algo que supoño que influirá moito. Supoño que non pode deixar de estar nas casas escoitando música, escoitar unha base, un ritmo e dicir, pois sobre isto podría traballar eu.
A ver, eu son o vello, Maré. O certo é que non sei se Manolo Maseda está conectado agora, non está, mas non sempre temos así unha brincadeira, non? Manolo Maseda é o compañeiro que impulsou o Reggae Fatur desde Baio, perdón, a Reggae Festa desde Baio, non? Hai 10 anos, ele é músico, non? E el sempre di, Sechu é un poeta que quere ser músico e eu son un músico que quere ser poeta, e a conexión facémola ca regueifa, non? Claro, a miña relación coa música é unha relación pois máis desde o texto, non? Eu realmente pois escrevo, non? Eu o que máis traballo por de formación profesional cos meus alumnos e alumnas de regueifa nas cruces ou a xente da semente é o texto, non? Mais, por exemplo, o que estou descubrindo co Reggae Fatur, non? É que cuanto elas máis van crecendo, non, como artistas, porque levamos moitos anos reuníndonos todas as cuartas feiras na xentalla do Pichel, máis están decidindo elas, están creando un espectáculo máis musical, non? Entón, claro, este ano, pois por primeira vez, puxeron a bailar ao público, non, con xotas e muiñeiras, tocando o acordeón, tocando a pandeireta, Mar está co violino, Nandia tamén vai empezar co violino, ao mesmo tempo experimentan con bases, electrónicas, fixeron o bordeiro con Peter Petrovski. Entón, esa dimensión musical que eu, por de formación profesional, teño menos desenvolvida, sí que noto que elas a teñen, non? Eu son o chofer do Reggae Fatur. Eu levo no meu carro dun lado para outro, non? Facemos os guións xuntos, eu fago propostas, mais, afortunadamente, cada vez as propostas que máis peso teñen son as delas, non? É interesante, non? É interesante ver como elas están evolucionando cara ao que lles gusta, non? Supoño aí, Maré, que é difícil tamén, unha vez que empezas ca regueifa, quedar nesa parte. Supoño que tamén medrou en ti ese interés pola parte musical, por poñer unha base, ver como podes cambiar unha cousiña, meter outra. Supoño que isto é un camiño que pouco a pouco te vai levando a outros moitos. Claro, nós o que queremos son cousas novas, sabes? Pois, si hai unha muiñeira, pois meterlle unha base electrónica por debaixo e regueifar sobre iso. Si hai unha xota, pois facer xota reggaetón e regueifar por encima diso tamén, sabes? Ir innovando cada vez e cada vez será máis grande. Sen dúbida algunha, vexo que existe semente, pero debe ser moi interesante todo isto que nos estás explicando, porque realmente é algo que nace daqui, nace da Galiza, ti nos falas do idioma, da importancia, da cultura, e realmente o que me estás contando agora é a primeira vez que o escoito, pero algo que, conforme me estás dicindo, pois sí, a verdade é que aquí hai moitas portas na cultura, na música galega para poder experimentar. O interesante disto é que moitas desas cousas das que se proban no Reggae Fatur son as cousas das que gosta o público. Hai cousas que se experimentan e o público non gosta. Non, isto non funciona. Non? Entón, é o público quen está construindo a regueifa. É curiosísimo. E aí ten moitísima importancia o movimento social. Os centros sociais onde fomos cantar. O Xebra, a Pedreira, a Xentalla do Pichel, a Semente de Vigo, a Semente de Compo. É dicir, hai un movimento organizado, non? Que tal vez estea nunha crise de activistas, non? Mais que están invertindo moito nas novas xeracións, non? Como invirte unha asociación de mulleres en Vila de Cruces ou como pode preocuparse o Festival de Pardiñas, porque confían na xente nova, non? E a xente nova, se lle dá a oportunidade, arrasa. E non sei neste senso tamén se existen conexións, pois digamos, con outros povos, como pode ser o Vasco, Portugal, se existen tamén este tipo de momentos que se poidan entrelazar ou que poidan nutrirse, facer unha sea, digamos. Nos pertencemos ao sistema do repente galego-portugués, non? Entón, desde o 2016, cando naceu a Reggae Festa, xa tomamos contacto con Portugal. E o parceiro que máis está a colaborar con nós é Madeira, a Illa de Madeira. Este ano vamos voltar a Madeira e ese sistema, non? Tanto do repente do norte de Portugal, onde xa estivemos nun festival por ali, por Aveiro, hai anos, non? Incluso Brasil, con quen tamén temos contacto, non? Pois é un sistema ao que nos pertencemos por cuestión lingüística, no que nos aportamos, eles nos aportan a nós, non? Hai outra liña de colaboración que é con Cataluña e Euskal Herria,
todos os anos a Reggae Festa ten un encontro con bercholaris do País Vasco, non? Xente de Igorre, un ano vámonos alá e outro ano veñen eles aquí, non? É curioso porque a regueifa, os regueifeiros e regueifeiras, cando vamos ao País Vasco, cando vamos alá a Euskal Herria, é como se Brasil, nós somos Brasil, como se visitásemos Alemanha, falando de fútbol, non? Porque iso foi algo que descubrín eu, porque nós temos moita festa, levamos moita festa. A rapazada, cando chega lá, pois realmente ten esa emoción, non? Aprendemos moito do bercholarismo e eles aprenden de nós. Sería moi longo falar destas cousas, non? Eles teñen 25.000 alumnos de bercholarismo todos os anos, non? Mais esa emoción que estamos a sentir hoxe aquí, non? Pois que levamos 10 anos ca mesma ilusión e cada vez máis, non? Tamén eles están a percebela, non? Están a ver como o pobo galego está sufrindo pois un proceso, non? Por un lado de perda de falantes, mais está creando un proceso de resistencia e, sobre todo, de creatividade original e con moita potencia, non? E por iso é interesante ver este respeito mutuo, esta admiración mutua entre o pobo vasco, que é o top do top xunto a Cuba no repentismo, non? Como movimento social, e o pobo galego, non? Independentemente bueno, no pasado fostes a Euskal Herria, Maré. Contalle, que tal alá con esa xente? Moi ben, foi super guai. Fixemos, creo que foron 4 ou 3 bolos en Euskal Herria en total, en diferentes partes, e houve anécdotas bastante divertidas, que non todos os bolos saíron ben, pero bueno, foi unha experiencia moi bonita. Que xe será a primeira de moitas, digamos, que estamos falando que se existe toda esa conexión, realmente existe a capacidade de seguir nutríndose un do outro. Supoño que tamén, cando chegades ali e vedes xente nova, a forma de regueifar tamén é o primeiro que os chama a atención. Non sei, nos podes explicar un pouquiño que foi o que máis che chamou a atención a ti do que se facía en Euskal Herria? Pois eu creo que son como super poéticos e fan os versos super longos. E claro, eles teñen como moitísimos, e creo que cada ano fan como un concurso de bercholarismo e entón ali enchense moitísima xente. E aquí, pois, a ver se hemos conseguido iso, pero a min chamou moita atención. Pues as portas están abertas e se hai este sentimento, eu penso que pouco a pouco irán medrando ese tipo de concursos, ese tipo de actividades. Por suposto, nós cada 2 anos enchemos o Auditorio de Galiza. Estamos intentando encher SAR. E aí vamos necesitar máis colaboración institucional, pero podemos imaginar perfectamente o pabillón de SAR con 5.000, 6.000 rapaces e rapazas. Ou o Coliseo da Coruña. É dicir, neste momento hai unha rede de regueifa que podría encher pois un grande pabillón con miles de rapaces e rapazas que van ali sabendo o que é a regueifa e valorando aos artistas que están no escenario, porque eles forman parte tamén deste movimento. Sen dúbida alguna, se existe a capacidade de imaginalo, existe este sentimento, eu penso que xa é prácticamente algo dado por feito. Un imagina todas esas batallas de gallos que se chaman hoxe en día do rap, isto sería algo máis propio, pero que estamos vendo que tamén é, moitas veces falamos de que como recuperar a identidade, como recuperar a cultura, como recuperar o idioma, lle damos moitas voltas, cousas moi elaboradas, pero ao final vexo que estas cousas que realmente aterran coa xente, que teñen ese contacto directo, que é cooperativo, son quizás as sendas máis directas e máis efectivas tamén. Sí, porque nos humaniza. É dicir, cando alguén comeza a regueifar, equivócase. E cando alguén leva 20 anos regueifando, equivócase. E quen está mirando unha persoa equivocándose recoñece que é difícil e que todos temos erros. Entón, esa humanización das persoas é moi interesante, non? Saber que podes sair ter unha copla brillante, unha actuación brillante, mas que tamén podes equivocarte, non? Penso que ese é un dos valores da regueifa, que o público gosta diso, gosta de ver xente vulnerável, non? Porque todos somos vulneráveis, mas, por outro lado, xente ca suficiente enerxía como para enfrontarse a un público de 10 persoas nun bar dos teus compañeros do instituto cando se celebra un agosto ou diante de 2.000 persoas no festival de
Salvaterra ou Pardiñas, non? Sen dúbida, o que transmite a regueifa realmente, pois ao final é unha cultura viva, un pobo vivo e tamén, se existe un idioma vivo, digamos, que aquí estamos falando un poquinho deso, dunha Galiza realmente viva a través de uns sentimentos que se improvisan, pero que se transmiten tamén entre pobo e pobo. E non sei se temos a Manolo por aí, non? Pois entonces vamos falar un poquinho tamén desa reggae festa para despedirnos, que nos contedes un pouquiño, pois, de que se trata, como evoluir tamén e cal é a importancia neste mundo da regueifa. Pois en 2015, dous centros de ensino, o Instituto de Baio e o de Vila de Cruces, comezamos un proxecto. Pensamos que ia ser un proxecto para 3 anos, que era traballar a regueifa. En Baio está no corazón de Bergantiños e había aínda familias, e aínda hai familias vinculadas á regueifa. E en Vila de Cruces estaba máis vinculado polo entroido do Ulla, non? Entón comezamos a traballalo nas aulas, non? Mais aqueles 3 primeiros anos convertéronse nun proxecto, penso eu, de por vida, non? Tanto para Manolo Maseda, que é o compañeiro que comezou no IES de Baio, agora está no IES de Milladoiro, como para o Marco do Camballón, no instituto onde traballo eu, non? Manolo Maseda agora estaría falando pois dun proxecto que tamén está cheo de entusiasmo, que é un filme documentario que produce a INE, a produtora de Touriñán, e que conseguiu pois gravar e editar pois unha panorámica da regueifa actual. Chámase o filme Buscando a Nova Regueifa. Entón estivo pois un ano inteiro gravando eventos de regueifa, entrevistando a regueifeiros e regueifeiras, fixo xa unha preestrea, non co filme finalizado, mas unha preestrea no Festival Castelo Conta e outra en Carballo estes días, onde realmente pódese ver pois como audiovisualmente se pode transmitir toda esta revolución da regueifa, non? Con xente maior, como Antonio de Xornes, Uxo de Xornes, xente como Pinto de Herbón, como Luso Caruncho, como Xeñora Teixeira, é dicir, máis de 20 regueifeiros e regueifeiras que imos poder ver a súa presentación, penso, non estou seguro, nun gran evento cultural que non sei se podo dicir agora, entón vou calalo, vale? Se estivese Manolo Maseda aquí seguramente nos diría cando é, mas eu vou calar por se caso. É que ten outra dimensión tamén, que é unha obra de teatro. Están aí tamén a piques de, seguramente hoxe non poida vir porque dixo que tiña ensaio, están a piques de estrear Manolo Maseda, Lupe Blanco e Xeño Teixeira, unha obra de teatro sobre a regueifa, onde eles, por primeira vez na súa vida, fan de actores e actriz e improvisan co público, non? Entón, sí que son estas formas de levar a regueifa a novos espazos que eu penso que van vincular cada vez máis pois o noso pobo con esta expresión artística, non? Vemos que máis que semente isto xa é un árbore feito dereito con moitas raíces, Hai moito traballiño, hai moito, e sobre todo moita xente, porque sempre se di, non? Mais que unha persoa traballando moito, moita xente traballando un pouco. E aquí hai moita xente traballando moito desde moitos anos. Entón, agora, afortunadamente, estamos vendo frutos dos que estamos moi orgullosos, verdade, María? Sí. Non sei, Miguel, se temos algunha pregunta, comentarios. Pois sí, temos varias preguntas e imos con elas. Imos ver. Temos, por exemplo, a Natalia Cea, que nos di que lindo escoitar en voces tan cheias de vontade e paixón cada vez os espazos seguros son máis. Medre a regueifa. Temos, sí, isto xa é unha pregunta, o que pasa é que eu creo que isto xa se falou algo, pero pódese incidir novamente sobre o tema, que é a outra pregunta de Natalia Cea que di: tradicionalmente a regueifa era vista como unha práctica máis masculina. Pregunta: como está a cuestión de xénero na regueifa hoxe en día? Podemos falar de regueifa como unha ferramenta feminista? Esa é a pregunta de Natalia Cea. Ben, pois mirade, eu teño aquí varias improvisadoras e improvisadores da historia. E temos aquí unha Nicolás Añón, que improvisaba desde a Serra de Outes, máis
que descoñecemos a maioría dos galegos e galegas porque era unha muller. O seu irmán Francisco Añón puido estudar no seminario e un dos escritores máis importantes da literatura, mas ela foi analfabeta, só que sabía escribir o seu nome. Temos aquí a Leonarda de Tallo. E Leonarda de Tallo é unha das grandes regueifeiras da historia. Finais do século XIX, principios do século XX, aquí a vemos con a regueifa na cabeza, e xa as rapazas as regueifeiras da semente xa pediron para ela o Día das Letras Galegas hai como 5 ou 6 anos. Leonarda de Tallo tamén é unha grande descoñecida, non? Mais é curioso porque tamén descoñecemos que Rosalía de Castro, outra muller, a capital na nosa recuperación da literatura escrita, unha poeta escrita, tamén improvisaba. Cando Rosalía ia aos mercados, cando ia á feira, pois a xente dicíalle: Rosalía, se non lo pides en verso non cho damos. E ela improvisaba unha copla, non? Chus Lama conta isto na súa biografía, non? Mais tampouco coñecemos isto, non? Aquí temos na capa deste libro pois un palco con moitas rapazas e rapaces, mais sobre todo son mulleres, son rapazas novas, non? Como esta que é a representante da nova regueifa, que é unha muller, unha escultura de Moxón. A historia da muller na regueifa é unha historia de ocultamento, é dicir, os códigos educativos das épocas anteriores, non, facían que as mulleres regueifase pois na casa. Afortunadamente, por exemplo, temos que Dorothy Schubert grabou a Estrela, creo que era Estrela, non trator regueifando cun home, está no cancioneiro representando a regueifa, non? Mais durante moito tempo a muller estivo excluída da regueifa. E as mulleres como Maré hoxe poden regueifar porque houve outras e hai outras que se enfrentan a homes con discursos machistas, non? Que siguen existindo, non? Mais se Maré di que para ela foi cómodo e non viviu iso, non? É porque outras foron abrindo camiño e continúan a abrir camiño, non? E porque son un movimento, non? Que realmente é moi potente, non? Mais sigue habendo iso. É dicir, sigue habendo pois ese conflito de xénero porque é o conflito que estamos a viver aínda nesta sociedade, non? Na que o fascismo pois está volvendo moi forte precisamente atacando esa fortaleza das mulleres que é a conciencia política en defensa dos seus dereitos, non? Non sei, neste senso, Maré, Natalia falaba de ser unha ferramenta feminista. Non sei se ti, nalgúna ocasión, tamén utilizaste a regueifa para enfrontarte a algún comportamento machista que non toparas nese mundo, pero sí na sociedade, no colexio. Eu, que me acorde, non, pero pode ser. Non sei, actuei moitas veces, entón non me acordo. Creo que nunca... Pero, para que nos escoite, unha ferramenta está afilada a regueifa para quen se atreva a pasarse da RAE. Moi ben, temos outra saúdo de Eduardo de Martís, fotógrafo. Boa tarde, parabéns. Temos tamén un amigo Manel Martí que nos desexa boa tarde, non desde Cataluña, pero é catalán, pero está concretamente na Galiza estes días. Temos de Proxecto Neo, Sechu, Maré, Raquel Doallo, Almudena Falcón. Que grande programa, dinos Proxecto Neo. Temos novamente que lindo escoitar en voces tan cheas, etcétera, de Natalia Cea. Pregunta de Natalia Cea, Maré, ou comentario sobre o programa Maré. Por presentes como a ti, creo firmemente no futuro que soñamos. Non deixes de falar nunca do que sexa. Obrigada. Asinado Natalia Cea. Volta e dalle, hombre, os nosos amigos do Teatro das Cortes. Dende o Teatro das Cortes, moitos parabéns para todos, a alegría de escoitarvos. Proxecto Neo, viva o Teatro das Cortes. Tamén dicimos desde aquí, viva o Teatro das Cortes, ese maravilloso lugar no norte da provincia de Lugo. Ten que pasar toda Galiza polo Teatro das Cortes. A que sí? Sí, toda sí, Galiza. Sí. Nos... Pepe Penabades íamos como na casa. Cando fun ao Teatro das Cortes por primeira vez e vin un trator Barreiros, dixenlle: Pepe, sería impresionante que as rapazas do Regueifa Tour regueifasen aquí no remolque dun Barreiros. E cando chegaron as rapazas do Regueifa Tour ao festival Lingua Moza, tiñen o Barreiros, tiñen o remolque e tiñen unhas escadas de madeira feitas por Pepe Penabade que a min case me fixeron chorar de emoción.
ver a rapaza. Só lle faltaba o tapete vermello para subir ao remolque do Barreiros. Moi ben, pois sumámonos a ese viva o Teatro das Cortes. E finalmente temos unha outra pregunta de Proxecto Neo. Por que foi tan importante Marta Souto? Marta Souto foi unha traballadora do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Vigo que apostou pola semente e que se implicou que apostou pola regueifa hai máis de 20 anos e foi a primeira xunto con Oral, que é a Asociación de Regueifa de Galiza, en apoiar e impulsar os obradoiros de regueifa en Vigo. A regueifa estaba en Bergantiños e a regueifa comezou a respirar pola xente nova en Vigo, grazas a Marta Souto. Marta Souto era unha muller brava que no seu momento tivo problemas, non? Ao ser unha traballadora en defensa da lingua no Concello de Vigo, pois tivo problemas, pois, por exemplo, con Abel Caballero, non? E aínda así, sempre conseguiu manter viva esta iniciativa, non? Os encontros en Baladares, os obradoiros de regueifa para xente nova, que en Vigo son un dos poucos espazos nos que a xente nova pode falar e cantar en galego, non? Entón, Marta Souto, un beixiño para ti, que sempre seguirás con nós. Moi ben, pois xa non hai máis preguntas, Daniel. Bueno, pois a entrevista xa rematou. Eu penso que a xente está esperando por aquí algo, non sei que Eu creo que temos que regueifar, non, Maré? Veña, con que melodía? Saca ti unha. Saca ti, saca. Saco eu, pois veña. Vouche dicir unha cousa e digo a regueifar que ben eu pasei aquí con Roxin Roxal. Eu vou ser sincera, non o pasei nada mal. Foi un momento bonito aquí con Roxin Roxal. Vouche dicir unha cousa e dixoche a mijiña. Moito me gustaría verte aquí a ti en figuriña. E a copla que botaches, aínda non hai queixa, pero eu digo unha cousa, hai que medre a regueifa. Hai que medre a regueifa. Ai, iso sí que importa. Grazas a ti, Maré, e a toda a xente nova. Bótalle a última. Foi un placer para min. Hai aquí regueifar. Vais unha noticia mala e nos temos que marchar. Despedimos entón. Pois nada, un placer, obrigado por estar aquí. Estou seguro que dentro de moitos anos seguiremos falando de regueifa e aquí vemos que temos futuro para que sexa con moi boas novas. Obrigado. Obrigado, Dani. Obrigada.